A enquisa de poboación activa deixa datos positivos para a provincia de Pontevedra cunha baixada do paro de 2,1 puntos en relación ao trimestre anterior. Dende o sindicato UGT, din que esta enquisa se debe avaliar como unha tendencia, non como datos reais, xa que se trata dun estudo realizado mediante enquisas á poboación. Entón, o que vemos é que hai unha melloría, é algo que nos confirma o que xa estábamos vendo, e o que vemos é que esa melloría céntrase sobre todo no sector servicios. Tamén nos agrada sobre todo é que aqueles domicilios donde non había perceptores ou só había só un perceptor tamén mellora, o que xenera que aquelas familias con dificultades e que estaban en perigo de exclusión social, pois que teñen unha situación millor, e entonces eso é o que máis nos reconforta destes datos. Dende este sindicato amosáronse preocupados polo notable aumento da taxa de contratos temporais. Estamos xa por riba do 80% e iso significa que de cada 100 contratos, 80 son temporales e sobre todo están vinculados ao sector servicios, tal como nos indica por esa baixada importante dentro do sector servicios que ven a ser o de hostelería, ven a ser pois aqueles traballos que conseguimos no verán e que, bueno, pois que son non son un traballo fijo, sino que é temporal e hai mesas características do mesmo, pois tenden á precariedade e a non ser, pois a non ter unha remuneración suficiente e que se teñen que complementar. Dende UGT tamén teñen claro que estas cifras son positivas xa que recollen os contratos realizados nos meses de agosto, setembro e outubro, meses altos aínda pro turismo e pro sector servizos. Dende UGT din que haberá que estar alerta e analizar os datos que nos deixa este último trimestre do ano.